Porque quédanos aínda unha última raza de galiñas por coñecer, as últimas que seleccionei para ti. Eu creo que ben, que o convenzo. Dolores, por favor, explícanoslas. Entra xa por aquí. Hola, Dolores. Hola, Carlos. ¿Qué tal? Noelia. Que tal, Dolores? Pois ben, ben. Carlos quere galiña que lle dé moitos ovos, non as quere comer e quere telas por aí ceibas. Pois daquela eu creo que as miñas galiñas Claro. se van ser ideales. Claro, y luego lo de ecológica, como dice mi amiga, pues que ecológica es lo que comen, ¿no? No es que tenga, tenga una raza ecológica, no es raza, es que la ecológica es que come cosas naturales, ¿no? Y están sueltas. Eu o que fixen foi convertir unha poñedora industrial nunha vida totalmente feliz, dándolle a... Claro. O sea, pode estar libre, e logo ti pensa na alimentación. Sí, eso a alimentación es fundamental. somos o que comemos, Todo entón eso é o máis importante. Totalmente. Muy buena gente y la tía muy honesta, porque me lo ha dicho bien claro. Mira, Carlos, esto es una gallina normal y corriente industrial de toda la vida, las ponederas rojas de toda la vida. Ti dentro dese millo, desa cebada ou do que ti lle des as túas galiñas, igual que co que ti comes, Sí. tes que pensar como foi cultivado ese millo, que características ten, levou herbicidas, levou abonos químicos. Entonces, convertín a poñedora industrial en unha galiña con unha alimentación totalmente sana desde o día que nace. Desde nacimiento, claro. Eso exactamente. Lo que he visto es que son más grandes, ¿no? Que la autóctona, ¿no? Esta gallina, la ecológica. Non te creas, incluso pesa un pouquiño menos, porque ¿sí? non é unha galiña que se pode comer exactamente, pero non é unha galiña para carne. Es para huevo. É para huevo. Vale. Vamos ver o resumón destas galiñas, Vale. que, como dicimos, non é que sexa unha raza galega, son mercadas en Galiza, criadas aquí en Galicia, e que comen ecolóxico. Vamos a verlas. Carlos, se queres unhas galiñas únicas, tes que elexir as miñas poñedoras ecolóxicas. Viven como auténticas raíñas, sen estrés de ningún tipo e comendo o máis natural posible. O resultado son uns ovos que gardan o mellor da nosa terra. Qué bonitas son. Son bonitas, que tampouco son non é bonitas. raza A galiña ao autóctona, final, pero... claro, esas galiñas que che miran así. Pero son moi ¿Sabes bonitas. lo que pasa? Que las hemos estigmatizado a estas gallinas. Exactamente. Porque como son las típicas coloradas de granja, ¿sabes? Entonces, Por eso y bueno, o que fixen foi y tú darlles por lo menos... unha vida... Claro, no las cortas el pico por lo menos, no, porque no. ahí ellos las cortan el pico y las dejan a las pobres destrozadas para que no se coman el huevo. Entonces son unos salvajes. Claro, claro. La gallina, entonces claro, cuando ves una gallina colorada siempre te vas a la industria. Dices, buah, estas Claro, son estemos las ahí ponederas de toda la vida, desprestigiadas. que ponen mucho pero se mueren pronto, que cogen enfermedades, que no vale para nada y no es verdad. Es bien cuidada, No, como tú ben bien cuidada. dices, es una gallina buena. E esta parecase máis ao tipo de galiña que ti traías un pouquiño na mente, o mellor. Que pasa? Que eu con esta galiña, sabes o que consigo? A pesar de ser industrial, que dura menos anos que as autóctonas, dura menos. consigo que me dure moitísimo máis porque non está forzada. Pola alimentación. Pon moito, pero vai ao seu ritmo. Entonces pasa de durarche 2 anos a 4 anos. Claro, y la alimentación. Claro, porque non está forzada. Ela pon o que... Claro, y están en libertad. Están en libertad. Claro, es que es fundamental. Preso, Carlos. A ver, esta gallina allí, en donde yo vivo, suelen estar en 10 euros. Vale. Yo creo que tú a estas gallinas le vas a poner un precio de 20 euros. Bueno, pois vamos ver si esos 20 euros que di Vamos Carlos a ver, González vamos a ver. poden ser ou non. Eso. O valor destas galiñas poñedoras está na súa alimentación 100% ecolóxica, pero tamén na súa produtividade. Ao redor de 300 ovos ao ano, cun peso de 65 gramos por unidade. Estas máquinas de poñer ovos teñen un prezo de adultas de 28 euros. Así que o lote de 50 galiñas de Dolores suma un prezo final de 1.400 euros. ¿Estado ahí? Sí, señor. Bueno, 8 euros máis por galiña, depende cantas leves, estabas cerca ou non. Bueno, me parece bien, es muy bonita también, esta gallina me gusta. Lo que pasa es que, claro, ya tengo mis dudas. Entra máis no teu ideario de galiña que ti traías, bueno, destas que falábamos, si, pues, cresta... Bueno, vámolas ver, veña, vamos ver este vídeo completo. Vale. E a ver, ao final, si queda algunha dúbida, pois Dolores, para eso estás aquí. Aclaramos. Opa, yo viajé en corral, pasa guarrilla y pasa guarrillo. Opa, yo viajé en Hola, Dolores, ¿qué tal? pasa una potra y
Ben, aquí Bueno, estamos. vexo moitas cadelas Sí, por aquí, pero pitas tamén tes, verdad? Sí, pitas tamén temos. Poñedoras. Poñedoras. Ecolóxicas. Ecolóxicas. Estes ovos son espectaculares. Geniales. Para enamorar a Carlos Lozano? Sí, eu creo que lle van gustar, vamos. Bueno, pois enseña máis. Pois vamos, alá. Todo animal que entra aquí ten que vir de unha explotación ecolóxica, ou senón ten que pasar un proceso de tempo que non se podería vender ese animal ni nada que produzca ese animal en ecolóxico. Témolas para producir ovo. Por eso tamén temos esta raza que, como nos dedicamos a vender nos mercados, ou, bueno, vendemos directamente ao consumidor, o ovo. Entonces esta raza vai nos moi ben tamén polo tema do ovo. Gallina turuleca, ha puesto un huevo, ha puesto ovo. Eu creo que xa no color, na textura, cando sacas da cáscara e ves a textura que ten e todo eso, que xa non se compara con outros ovos comerciais que pode haber por aí. A miña manda de galiñas vive, creo que de maravilla, non? Son galiñas que desde o día que naceron comen ecolóxico, están aquí en liberdade, si chove métense dentro, si fai bo día salen pa fora, teñen erva, teñen comida, creo que non poden pedir máis, están de hotel. Pois o meu día a día aquí cas galiñas é vigilar sempre que teñan auga, que teñan o seu penso ecolóxico, cambialas de parque e despois traémoslles todas as follas de coliflor, cando saco as acelgas, todas as acelgas, tal, e llas poñemos por aí para que coman, porque aparte do seu penso tamén comen verduras ecolóxicas, dos restos todos da horta. Evidentemente o que vai a comer a galiña é a calidade do produto final. Iso está claro. Unha cousa a xenética que influe lóxicamente e outra o que está comendo ese animal. Se o temos por fora en espacios reducidos tranquilamente, con ese bienestar que todos temos que proporcionar aos nosos animais, que vai a salir daí? Unha maravilla. Cando nos preguntan como criar unha galiña, é moi simple. Imagínate que tú eres a galiña, como che gustaría que te trataran. Me gustaría beber auga limpa todos os días, me gustaría comer un alimento que me guste todos os días e me gustaría estar en liberdade todos os días, etc. Pois é tan simple como pensar iso. Pois eu a Carlos Lozano diríalle que ten que coller as miñas galiñas xa pola calidade do ovo, polo que comen as galiñas, coa súa alimentación ecolóxica, vamos, é que non vai encontrar outras galiñas así.